Los nacionalistas pedirán en el próximo pleno que se les conceda la tarjeta de acceso al casco bello a todos los residentes, tengan o no garaje en la zona. La prohibición de estacionamiento por un tiempo superior al que se determine en este entorno y la creación de dos puntos que podrían estar ubicados, uno en As Mercedes y el otro en Oposío, con plazas de aparcamiento para los residentes en la zona histórica. Os veciños e as veciñas queixábanse da falta de intimidade ou de dereito de acceder á súa casa e nos pensamos que realmente o que ten que haber é un dereito para as persoas, para os residentes que viven nesta zona histórica, porque xa teñen bastantes problemas como para que, inda por riba, a administración lle complique máis a súa habitabilidade, non?